Cando estamos baixo os efectos do alcohol, a nosa percepción altérase, diminuindo a nosa capacidade para realizar tarefas sinxelas. Para concienciar sobre estas alteracións e os perigos que supón conducir borracho, nas autoescolas utilizan unhas gafas especiais. Las gafas de simulación del alcohol lo que van a hacer es reproducir los efectos negativos del alcohol, ¿vale? Ellos lo que van es a sentir cómo se altera el equilibrio, visión doble, el efecto túnel, todas esas consecuencias negativas que trae la toma del alcohol. As alteracións na visión provocan que os tempos de reacción sexan máis lentos e empeora o equilibrio. Tamén se ve afectada a capacidade de cálculo da distancia, velocidade e profundidade. Na Autoescola Chaves levan uns 4 anos empregando as gafas de simulación da borracheira. Al principio lo que empezamos es a trabajar siempre con el ayuntamiento, que lo que hacía en el verano era unos cursos en los que nos propusieron utilizar estas gafas y concienciar un poco sobre alcohol y drogas. Nos apuntamos a ello y de ahí vimos que los alumnos se sensibilizaban muchísimo, que les gustaba la experiencia, y de ahí fuimos trabajando, trabajando hasta llegar al día de hoy. Con estas gafas os alumnos comproban de maneira práctica o que lles repiten unha e outra vez sobre os efectos do alcohol na conducción. Dentro de la dinámica, de la teórica de la conducción, sí que ya trabajamos con ello. Lo que pasa es que lo que nosotros intentamos, aparte con las gafas, es que de forma práctica puedan ver esos efectos. Una cosa es que se lo digas de forma teórica, pero de forma práctica, cuando ven realmente esos efectos, se conciencian todavía muchísimo más. É unha maneira máis de reforzar as campañas de concienciación realizadas pola Dirección Xeral de Tráfico, xa que aínda que se empeza a tomar conciencia dos riscos, a porcentaxe de alcoholemia segue aumentando cada ano. A práctica destínase tanto a futuros condutores como a aqueles que teñen que recuperar os puntos. La mayoría de ellos es que las pone y ya te dicen: "No, pero es que esto no es así. Yo cuando bebo no siento esto, no es cierto, esto cómo es". No, no se dan cuenta. Date cuenta que realmente cuando están bajo los efectos del alcohol lo que tienen es una alteración total, se sobrevaloran totalmente, yo puedo. Sin embargo, cuando están en un estado sobrio, son realmente conscientes de estos efectos negativos. As gafas de simulación foron repartidas polo Concello a autoescolas da cidade que colaboran co programa Cambio de Sentido, dentro do Plan Municipal de Condutas Adictivas.